Atendede, Rocío, efectivamente, pode resultar contraditorio, pero a ciencia di que consumir alimentos ou bebidas quentes poden axudarnos a refrescar o corpo. Sí, ollo, sempre e cando o ambiente axude a que a suor se evapore pronto. Explicación. Cando tomamos algo quente, unha bebida ou algo sólido moi quente, como un prato de culler, suamos algo máis, pero se o ambiente permite que esa suor se evapore pronto, o noso corpo pois perde calor. Sí, como quedan? Abraiados? Pois, efectivamente, ollo, este efecto será inferior, pois se hai moita humidade ou se estamos realizando un exercicio ou unha actividade intensa, o ambiente, pois, axudará menos a que a nosa suor se evapore pronto. Iso sí, os expertos aconsellan que durante estas xornadas de calor que se aveciñan, pois sempre estar ben hidratados e optar por comidas máis lixeiras, pois a base de verduras ou de froitas que leven moita auga. Pero en resumo, aínda que moitos optemos por un prato fresquiño como unha ensaladilla, tomar en pleno verán un caldo quente, por exemplo, tampouco é mala idea. E ben que nos presta. Belén. Pero como non vai prestar un bo caldo galego, non importa que haxa 0 grados 10, 15 ou 30, como hai agora mesmo, que aquí cómese caldo, sí ou sí. Vemos aquí a Remedios, que está moi atareada. Remedios, vente para aquí para o meu ladiño para que se che vexa ben nas casas, porque aquí Remedios leva con este negocio máis de 25 anos e 25 anos que leva día tras días ofrecendo caldo galego. Mirade para aí que pinta Remedios. Bo día, caldo galego sempre. Sí, señora. É un plato que se vende sempre, sempre, a que faga a calor que faga. A xente hai moita demanda de caldo galego. E incluso hai xente de por aquí que, como o caldo galego non é normal que nestas épocas do ano haxa, ven adrede a polo caldo. Sí, señor, ven adrede a comer caldo. E se se acaba, hai moita xente que, claro, dice Colín, hai xente que che come 2 platos de caldo, E non importa que haxa 30 grados, fora 35, a xente quere caldo sí ou sí. Sí ou sí, sí, señora, sí que aquí. E mira, que leva este caldo? Ábrenos aí outra vez esa tapa para ver ese caldo que leva. Que manxar, compañeiros, que ben ule. Que leva? Cal é o teu segredo? A patata, a berza, a súa carne de cerdo, o seu unto, as súas xudías blancas. E esa é a gracia do caldo. Ese é o teu segredo. E por aquí temos a moitísima xente que, como vedes, pois está comendo ese caldo famoso de Remedios. Como, por exemplo, aquí este traballador. Que tal, bo día, bo proveito antes de nada. Xo está rematando, como está de bo? Aquí rematando xa co caldo. Moi rico, moi rico. E non importa que haxa calor, come igual. Nada, o caldo hai que comelo todos os días. Dalle moita vitamina. Hombre, por cierto. Moi. Imos mover por aquí tamén. Vedes que está de xente e moitísima xente de primeiro elixe caldo. Había tamén que conste lentellas, que tamén é de cuchara, pero aquí, por exemplo, Cristina, teno claro, o caldo non se pode perder hoxe. Clarísimo. O caldo todo o ano. Limpia o estómago e limpia a alma. Limpio o estómago e limpia a alma. Con esa frase nos quedamos e só me queda decir, compañeiros, que viva o caldo galego!